Fragmento Defensas Mulleres, de Filomena Dato. Homes que as mulleres culpades dos crimes que cometedes, e decides que das desgracias sempre son causa as mulleres. Oindo que di Feixó, aquel libro en que os defende. É verdade que hai algunhas ruís, algunhas que teñen cicais, perdida vergonza. Mas deciden por que a perden? Non é razón para aldraxalas, que algún santo padre berre, cicais botándolle a culpa de que o mundo se perdese, porque falan das perversas, mas non con todas entende, pois iso por elas pecades, a culpa non lle botedes, que nunca o sol tivo culpa de que non mire cegue.